Máis de 300 taekwondistas pertencentes a un total de 39 clubes pasarán esta fin de semana polo Complexo Deportivo da Fieiteira para participar no Campeonato Internacional Cidade de Ribeira. Vimos a presentar o noso de edición número 21 do Cidade de Ribeira, do Campeonato Internacional, no clan vamos a facer as categorías cadete, junior e absoluto, e son ranqueables para o ranking galego. Logo tamén vamos a contar con 39 clubs en participación que serán de Galicia, España, Portugal, 3 federacións que son a madrileña, a andaluza e a balear, que traerán os seus equipos para competir no noso campeonato porque gozan dun bo nivel e así unha boa preparación para os seus ranqueables. Serán un total de máis de 330 participantes, teremos 60 coach, entrenadores, haberá 40 árbitros, persoal de mesa, un médico. E, haberá 5 pistas de combates reglamentarias, das cales contarán con sistemas electrónicos que son utilizados nos campeonatos tanto a nivel nacional como internacional e dispondrán tamén de video replay. Dende o Concello quixeron agradecer o labor do Club Natural Sport na organización dun evento de tal envergadura e na promoción durante todo o ano do taekwondo, un dos deportes con máis seguidores en toda a comarca. Pola nosa parte, pois, sempre vamos a estar apoiando o deporte, un deporte ademais tan numeroso e tan competitivo e tan na élite como é en Ribeira o taekwondo. Pasamos este verán tamén, pois, esa sueño olímpico que se fai normalmente, que sabemos que atrae ao noso concello, pois, a centos de rapaces, de coach, de xente de mesa, e agora se vai repetir nun momento de temporada, pois despois dese verán no que estivemos a pleno rendimento, pois temos xa empeza esa temporada baixa para o que é o turismo e polo tanto creemos que é tamén, como decía Alex, pois un impulso para o que é os hoteles, a gastronomía, en fin, para darlle vida ao noso pueblo, que tamén é algo importante o de desestacionalizar a temporada estival. A este respecto, dende o club xa teñen constancia do importante número de reservas nos aloxamentos de toda a Ribeira, o que dá idea do gran número de visitantes que atrae ata a vila esta cita deportiva.